O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitou esta mañá o local comercial Oren Óptica, un dos máis de 500 establecementos comerciais da provincia de Ourense xa adheridos á campaña dos bonos Activa Comercio deste ano. Ata o 15 de decembro está aberto o prazo de adhesión, o que os establecementos poderán sumarse unha única vez para as diferentes edicións deste ano. Esos 5 millóns de euros pois, significan unhas 7.400 actividades, compras, que mobilizan en torno a 22.300.000 euros. É unha clara aposta da Xunta de Galicia por o comercio local, por manter a vida e por activar e incentivar que a xente pois, se achegue a estes establecementos que o que fan é estar en contacto ca poboación, dar un servicio de calidade e esa atención personalizada que é tan demandada e ao mesmo tempo, como insistimos moitas veces, manter a vida nas nosas cidades.